Longa Ringleiras na festa do Percebe de Aguiño, organizada pola Confraría de Pescadores de Carreira e Aguiño. Centos de persoas achegáronse ata esta parroquia de Ribeira para participar dunha festa que cumpre 20 anos. O evento comezou coa entrega do Percebeiro de Honra, que nesta ocasión recaeu nos ex-patróns maiores Ricardo Pérez Queiruga e José Abraldes a título póstumo. O acto foi presidido pola conselleira do Mar, Rosa Quintana, que non puido evitar as bágoas nun acto tan emotivo. A viúva e un fillo de Ricardo Pérez e dúas fillas de José Abraldes foron os encargados de recoller as distincións dos Percebeiros de Honra e dar as grazas por esta condecoración. É unha honra poder recoller este recoñecemento no nome do noso pai hoxe aquí en Aguiño. Ricardo amaba esta parroquia e a súa xente. Admiraba a súa forma de vivir e a súa capacidade de traballo. A xente de Aguiño foi para o noso pai un referente ao longo de toda a súa vida. A súa trayectoria, tanto na escola como no desenvolvemento da súa actividade política, estivo sempre marcada pola xente desta terra. El tivo a sorte de ser un aguiñense máis e vivir aquí unha das súas etapas máis felices da súa vida, na que ademais de forxar grandísimas amizades, foi cuna do crecemento da súa familia. Temos a certeza de que ele estará moi orgulloso de recibir este recoñecemento diante de toda a súa xente de Aguiño. Noso máis sincero agradecemento ao patrón maior de Aguiño, ao alcalde, á conselleira, a todo o pobo de Aguiño. Moitas gracias, gracias ao patrón maior, ao señor alcalde, e excelentísima tamén conselleira do Mar. Moitas gracias, E ao pobo, claro, ao pobo. No encontro a conselleira fixo fincapé nas descargas de Percebe no peirao de Aguiño. Sinalou que o ano pasado aumentaron as descargas deste marisco na zona case un 40% respecto ao ano 2015, o que supuso un 15% total do volume de facturación de toda Galicia. Hai días bonitos no traballo de unha conselleira e hoxe un día deles. Celebrar a festa do Percebe, 20 anos traballando a propia cofradía para poñer en valor os produtos que extraen do mar, xa é un acto importante, pero dentro de esa festa que se enmarque tamén un acto de recoñecemento a persoas que deron todo por o seu pueblo, xa sabedes que sempre dicen que nunca se nos reconoce na nosa terra, sempre veñen os recoñecementos de fora, pois aquí sale da propia terra, da súa propia xente, o recoñecemento a dúas persoas que, como se dixo no principio, se non se trata de facer un semblante do seu currículum, senón simplemente o feito de que as propias persoas que formaron parte da súa colectividade tiveran o xesto de hoxe reconhecerlo é o máis importante, creo, que para adornar o currículum de José e de Ricardo. Eu simplemente me quero unir a esas palabras que comentaba o noso presentador nun principio, de que foron vos e xenerosos, eses que se recollen no noso himno, e que creo que en todos os povos temos algún exemplo, pero moi poucos se xuntan tantos como aquí en Aguiño. Nora boa ás familias, perdonade a emoción, pero a verdade é que me sinto tremendamente feliz de que a nosa xente recoñeza os vos e xenerosos. Nora boa. Moi emotiva tamén a intervención do alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, que visiblemente emocionado tivo palabras de agarimo para os homenaxeados. É dicir, as actitudes ante a vida. Un pueblo como este que celebraba fai pouco unha parroquia como esta, pois o 50 aniversario, de verdad que ten a suerte de que persoas en 50 anos tan importantes como foi o seu cura fundador, como todos os seus patróns maiores, tiveron unha dedicación absoluta e exclusiva hacia a súa parroquia. Esa dedicación, ese compromiso, esa deixar a veces a familia de lado pensando en no que engrandece a colectividade, no que engrandece ao puesto no que un se dedica, creo que é o que hoxe, con xustiza, estamos recordando de Ricardo Pérez Queiruga e de José Abraldes Muñiz. A min, de verdad, que no caso de Ricardo, me costa moito expresar a miña emoción. Sabedes que me hubiera gustado darlle en vida este galardón. Este ano seguramente podía ele estar aquí recollendo. Ricardo marcou a miña trayectoria política e a miña trayectoria como persoa, porque, como antes decía, quizá as persoas sean prescindibles, pero os exemplos é o que debemos seguir. E o exemplo de Ricardo
E así yo digo a súa familia, perdurará na miña vida, así como esa esté dedicada á vida política. E o mismo poderíamos decir de José Abraldes, porque ese cariño que lle sigue tendo a toda a parroquia é precisamente porque a parroquia é consciente de que si hoxe en día pode presumir de ser unha das cofradías máis importantes de Galicia, de ser un dos lugares que, falando do mundo do mar, é do máis importante, é gracias á labor precisamente de persoas como o vosso pai, que se dedicaron durante moitísimo tempo a que este mundo do mar tuvera o lugar que se merece. A festa do Percebe retomouse despois do parón do pasado ano. A confraría de Carreira e Aguiño tomou as rendas da celebración. Implicáronse máis de un cento de percebeiros que se encargaron de recoller o produto na zona de Corrubedo e contouse cos percebeiros máis veteráns para cociñalo o xeito tradicional. O patrón maior de Aguiño agradeceu a participación. Gracias a todos por vir, gracias de miña parte máis de todos os mariscadores e mariñeiros de aquí de Aguiño, neste caso. Ante todo, despois de agradecer ás autoridades e a toda a xente que está aquí, a xente que non está, pois lamentablemente, pois non nos quedou outra que pensar en eles. Esperemos que todo sea do vosso gusto, que non falle nada. Estamos aquí para intentar mellorar cada ano. Un agradecimento especial á xente que traballou comigo e que está aquí ao meu carón. Gracias a todos e aproveitado o día. Entre as autoridades asistentes, o alcalde Manuel Ruiz, o patrón maior José Antonio Santa María, o senador José Luis Torres Colomer, o exalcalde José Antonio Ventoso, o capitán marítimo de Vila García, Manuel Martínez, ou o presidente de Portos de Galicia, José Juan Hermida.